Ola de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista para seguir falando da actualidade de Compostela. Recibimos hoxe neste preguntoiro a concelleira do BNG, Elvira Cienfuegos. Boa noite, benvida. Hola, boa noite. Habitualmente Rubén Cela, que nos acompaña neste espazo, desta vez tocoulle a vostede, supoño que aproveitando as vacacións escolares, non? Por exemplo. Non tivo oportunidade logo de desfrutar moito da Semana Santa, non? Porque sustitúe as responsabilidades no Concello polas didácticas logo. Sí, pero especialmente no día de hoxe, pero non anteriormente. E hoxe, porque Rubén tiña outra ocupación, e, polo tanto, pois compría que eu, que non tiña actividade escolar, pois estivera nesta entrevista. A Rubén xo vimos no acto do Día de Santiago en Padrón, vostede librouse, non? Dese acto tradicional. Sí, eu xa teño ido tamén en moitas ocasións, bueno, hoxe estivo ele, polo tanto, pois tiña que cumprir outra das funcións que correspondían ao grupo, que era, en concreto, esta. Bueno, pois imos analizar os temas dos que se ven falando nos últimos días nesta Semana Santa, que xa sabemos que unha etapa, bueno, pois pobre en noticias normalmente. Neste caso, do que máis se falou foi aquí en Compostela da Cidade da Cultura, despois dese acordo do Parlamento pois para paralizar definitivamente os dous edificios pendentes. Era unha proposta desta do BNG, así que supoño que o total apoio seu, non, a esta decisión. Claro, efectivamente. A Cidade da Cultura naceu xa con as previsións dun investimento moi importante. Nos entendíamos que xa naquel momento superaba as necesidades con moito, sobre todo nacía tamén de costas o consenso co mundo da cultura, co mundo social, e, polo tanto, entendíamos que non era a forma de sacar adiante un proxecto daquela envergadura. Saía con 100 millóns de euros ou con os 100 millóns de euros, coa previsión de 3 anos, estamos con 12 anos, estamos con máis de 300 millóns de euros, e non se está a ver realmente cal vai ser a posibilidade de recuperar un investimento. E, ao menos en economía doméstica, falamos de investir cando logo se van obter beneficios, e neste momento, verdadeiramente, o que se está a ver é que está levando consigo moitos recursos, mentre realmente todo o tecido cultural está sufrindo pois unha precariedade enorme, con perdas continuas de postos de traballo e sin moitas perspectivas de futuro. Nos xa daquela entendíamos que un proxecto destas características debía de nacer con consenso social, cultural, territorial, e sobre todo cun proxecto que permitise despois adaptar os edificios a ese proxecto cultural. Entendemos que foi ao revés, que se fixo un grande proxecto arquitectónico sin realmente un proxecto cultural que ao servizo do cal estivera. Entendíamos tamén que tiña que ser pois un eixo vertebrador da cultura, promotor da cultura, e ademais pois un activo en termos económicos. Non se está a ver que de ninguna maneira cumpla ningunha desas funcións. Analizaremos eses argumentos que dá vostede, pero primeiro que lle quería preguntar era se lle sorprendeu a vostede persoalmente a decisión do Partido Popular pois de apoiar esta proposta dos nacionalistas. Realmente viñanse observando que tiñan as súas reticencias, que se empezaban a ser conscientes de que era un proxecto de difícil execución na súa totalidade. Polo tanto, chegado este punto, a vista de que as dificultades económicas non van a menos, a vista de que realmente os investimentos ou as atencións á cultura do país está reducíndose enormemente, e que hai moitos espazos culturais, moitos continentes culturais que non se están enchendo, que as compañías están tendo serísimas dificultades e que se están perdendo, pois estímase que do orden de casi 3.000 postos de traballo en termos culturais, pois non me sorprendeu excesivamente, quizáis a rotundidade con que se apostou. Lamentablemente, a proposta do BNG iba acompañada de outros aspectos, como, por exemplo, que se investise a metade deso que se prevía para a cultura, se dirixise directamente á promoción realmente da cultura, e a esas cousas pois non se tiveron en conta, que sería unha oportunidade tamén de non deixar esmorecer un tecido que non só é de interese de identidade, sino tamén de interese económico. Claro, esa segunda parte da cuestión, non di vostede que o mundo da cultura non atravesa polo seu mellor momento, pero servirá para axudarlle ao mundo da cultura a paralización dos edificios pendentes no Gaiás?
esperemos que a lo menos non se estean detraendo máis cartos do mundo da cultura para poñer en marcha este edificio que non está tendo a capacidade de atracción que debería, que está sendo utilizada, pois, como decía nun momento no debate do Parlamento, pois como oficinas. Non poden ser as oficinas, a zona administrativa máis cara do mundo, un espazo que tiña que ser para promover, apoiar a cultura galega para fomentala. Polo tanto, esperemos que se tome en serio a importancia do mundo da cultura desde todas as vertentes, a lo menos unha parte deso que estaba previsto investir na Cidade da Cultura se distribúa no tecido cultural que lle fai moitísima falta, porque non é que non pasa no mellor momento, que está pasando un momento realmente difícil. O problema é que os dous edificios que faltan no complexo do Gaiás son quizáis os máis importantes, os que eran os máis importantes dentro deste circuito cultural, logo, non? Para, pois un pouco para a programación tamén eran os que ian ser máis significativos, quedase sen o epicentro. O espazo de arte, o espazo de música, neste momento estábanse aproveitando os outros edificios para facer cousas nese sentido. Sigue habendo moitos equipamentos culturais na propia cidade de Santiago que neste momento están pechados ou non están tendo a actividade necesaria, e non só nesta cidade, sino nas cidades, en todas as cidades do país. Polo tanto, haberá que aproveitar todo iso para que logo tivese sentido, xa que no futuro pode telo, eses outros grandes edificios. É verdade que é unha situación difícil, porque parece que o complexo debería de ter unidade en si mesmo. Este debate xa se deu moitas veces, e o que estamos a ver é que se siguen investindo, pero sin que teña realmente perspectivas de que nun futuro máis ou menos próximo poida recuperarse. Os gastos en mantemento son enormes, as superficies, os volumes son enormes. Desde logo, a min estéticamente teño que recoñecer que sí que me gusta, a pesar de outra xente pensa que non, pero desde o punto de vista da sustentabilidade, realmente o deseño non se corresponde cos modos de hoxe en día, cos valores de hoxe en día, con esas superficies, e tampouco están moi adaptados a funcións concretas. Polo tanto, non sei que pasaría cos seguintes. Aí fallaron todos os partidos, non? Aí podemos fazer un pouco de autocrítica, no sentido de que ninguén foi quen de darlle un contido realista ao complexo. Efectivamente, o BNG cando pasou polo goberno tamén mantivo esa dúbida que facer co que xa había, continuar, non continuar. Fixo un parón para ter en conta o tecido cultural, para ter en conta as distintas institucións relacionadas co mundo da cultura, e optou por darlle un pouco de avance, pero ou se facía unha cousa totalmente diferente, ou se seguía na línea, non había moitas opcións. Avanzouse un pouco, seguíronse investindo, meténdose aí millóns con gran sufrimento, porque realmente moita xente do país, e moita dela, votante de BNG, tivo unha actitude moi crítica, moi activa, cousa que non tivo despois cando se volveron a retomar as obras xa no mandato anterior do Partido Popular. Polo tanto, foi moi duro e tomouse unha decisión que realmente, ao mellor non foi a máis acertada, e tomouse realmente tamén conscientes da dificultade que tiña optar por unha opción ou por outra. Realmente non surxiu, e creo que aí está o grave, non surxiu dun proceso de consenso social, de consenso cultural, de un grande proxecto que logo se concretaba nunhas estruturas arquitectónicas, sino ao revés, e iso creo que o seguimos a pagar. Naquel momento, co goberno bipartito, sí que se dixo que o proxecto estaba aí, que o BNG non houbera comezado con estas obras, pero unha vez que as obras estaban en marcha, que era preciso rematalas, non? Para darlle un contido, para darlle un significado. Agora, botando a vista atrás... E sobre todo para darlle unha rendibilidade, para sacarlle un rendemento a eso que xa estaba feito. A opción que se tiña era deixalo, demoler o que había, volver para atrás, ou, se non, sacarlle unha rendibilidade. Entendeuse que algo máis serviría mellor para poder sacarlle unha rendibilidade. A medida que pasa o tempo, estáse a ver que realmente a rendibilidade está sendo moi escasa. Se miramos ao redor, podemos ver o Guggenheim,
que debe de ter da orde dun millón de visitantes ao ano, e está tendo, pois, está recuperando un 60, é dicir, ten un 40% de perdas, é dicir, ten que haber unha aportación continuada. A Cidade da Cultura nunca se preveu que, ou non parece previsible que se chegue a eses niveis de visitantes, e os que se están tendo hasta agora unha cantidade mínima, e, polo tanto, unha actividade cultural que se pode desenvolver en calquera outro edificio, en calquera outro equipamento que sigan estando tamén baleiros neste momento. Preguntaba antes se lle sorprendeu ou non a postura adoptada polo Partido Popular no Parlamento con respecto a este asunto, e a do Partido Socialista. Parece que están un pouco na línea que estiveron casi sempre. O Partido Socialista fixo aí unha aposta, pareceme recordar, decidida pola Cidade da Cultura en relación a Santiago. Nós non o víamos así porque non nos parecía que a cidade tivera moita, que a Cidade da Cultura tivera moita conexión coa cidade, nin estivera pensada nesa perspectiva. Entendíamos que tiña que ser un proxecto para toda Galiza tamén, e, polo tanto, porque se estaban detraendo moitos millóns para proceder a facer esa gran estrutura. Pareceme que o Partido Socialista foi un pouco máis decidido nese sentido, que fora, e a postura nas posteriores, é dicir, agora, cando o Partido Popular xa empezou a ser reticente a seguir avanzando, pois parecíame pareceme recordar que estaba un poquinho máis decidido. Por lo tanto, a verdade é que non me sorprendeu grandemente, soamente nos matices, é dicir, podía ter o Partido Popular optado por decir, bueno, un aprazamento para posteriormente volver, pero un aprazamento pois a moito prazo, ou tomar esta decisión. Cando se está dedicando eses edificios a cuestións para as que en absoluto foron construídas, cando se está a ver que non se está sacando a recuperación en absoluto do que aí se investiu, pois é normal que se cheguen a tomar decisións que a ninguén gostan, pero pensar en que hai que investir 500 millóns sin posibilidade de recuperar, pois é difícil, máis vale sacarle partido o que xa hai neste momento. Aquí, dende o eido local agora, o voceiro socialista Francisco Reyes dicía que se a Cidade da Cultura estuvera en Vigo ou na Coruña que non se tivera paralizado. Coincide vostede con esta lectura? Localista, lectura localista, non? Non exactamente, non exactamente. Non sei se sería así, pero creo que a Cidade da Cultura ven marcada por moitas cousas. É verdad que se están a facer investimentos dos que non se lles ve claramente o sentido, ni se ve claramente a rendibilidade, pero non sei tampouco cal vai ser o seu final. En todo caso, isto pareceme que foi sempre cuestionada a nivel galego, e mesmo tamén desde a cidade de Santiago sempre houve certas reticencias a este equipamento, e fundamentalmente porque se vía desproporcionado e sobre todo que non respondía ao que poderían ser os intereses de promover a cultura galega. Bueno, xa a última en relación á Cidade da Cultura. O alcalde de Santiago, Ángel Currás, non as ten todas consigo con respecto a que isto sexa unha paralización definitiva realmente. El dixo en algún medio de comunicación que el cree que se vai a concluir o complexo do Gaiás, e que cree que Alberto Núñez Feijóo finalmente, pois, cando a situación económica mellore, pois decidirase a retomar eses dous edificios pendentes. É moi optimista, Ángel Currás, cree vostede? É difícil falar de futuro, porque ese futuro a canto prazo o poñemos, a 5 anos, a 10 anos, a 20 anos, efectivamente, pois é difícil prever que vai pasar no futuro. Desde logo, Núñez Feijóo foi claro e dixo que mentras que ele estivera de presidente da Xunta non se iba a executar ese edificio. Agora queda saber canto tempo lle queda a Núñez Feijóo de presidente da Xunta para cando o alcalde de Santiago prevé que se poidan retomar. Esas cousas nunca se poden decir con precisión. En calquera caso, claro, hai unha cuestión económica polo medio, e é que a dar por finalizada os contratos, os precontratos en relación aos edificios supón indemnizacións ás empresas, cousa que ao mellor non se terían producido se o aprazamento, ou se terían producido de outro xeito, se o aprazamento fora de menos tempo. Por lo tanto, hai que tomar unha decisión, parece que o goberno do Partido Popular xa a ten tomada.
Bueno, como dicía, cambiamos de asunto, imos ir ata Lugo, porque foi outro escenario da noticia nesta Semana Santa aquí dende Compostela. Volvía aos xulgados de Lugo o exalcalde Gerardo Conde Roa, e, bueno, pois algunhas voces din que, cando retome a súa declaración, que lembramos tivo que ser interrumpida por ese caso de violencia machista en Lugo, pois que pode ser que se levante a súa imputación. Como sempre, son un pouco especulacións, porque o caso segue baixo segredo de sumario, realmente do que se fala dentro dos xulgados pouco se sabe, non? Pero a ciencia certa, temos, pois iso, especulacións. Vostede como ve este regreso por vontade propia de Conde Roa aos xulgados de Lugo a declarar, pois, pola Operación Manga? Pois a min tamén me é difícil de interpretar estas cousas á vista de que non hai datos e, sobre todo, non hai datos fiables, contrastables, polo tanto, enténdese que si quixo declarar é porque entende que conta con documentación que o poden exculpar e por eso fala de que podelle ser levantada a imputación. Haberá que esperar a que as cuestións se rematen. O problema, entendo eu, destas cuestións xudiciais e, sobre todo, cando teñen un alcance que está tendo, por exemplo, a Operación Pokémon, estas grandes operacións, é que teñen que ter un remate relativamente rápido, porque parece que se estenden as imputacións, pero non se resolve. A xente, a nivel persoal, debe de ter resolucións, e a nivel político, porque está afectando a moitas persoas da política, pois tamén teñen que ter un resultado en algún momento e o antes posible. Creo que esa é unha cuestión fundamental para a xustiza, e neste caso, pois de momento o que estamos a ver é unha serie de imputacións, pero o que non estamos a ver é realmente o proceso e cal é o resultado dese proceso. O resto pois son elucubracións en función do que publican os medios, con máis ou menos coñecemento da realidade. É difícil de entender. E vostede que Conde Roa se pediu declarar é porque terá documentación que o pode exculpar. Sabemos que na súa primeira quenda de declaración ante a xuíza Pilar de Lara sí que aportou documentación en relación á finca do Espiño, pero non á xestión por parte do Partido Popular, senón supostamente do bipartito do que vostede formaba parte. Tranquilidade neste sentido? Sí, realmente o proceso da finca do Espiño que agora queren sacar e poñer en evidencia e poñer en cuestión como se fixeron as cousas no pasado mandato, creo que as cousas estiveron suficientemente claras. Hai unha trayectoria ademais longa que se inicia no ano 2001, que no 2004 calla nun convenio concreto que logo Layetana pois non quere respetar nos seus termos, que o leva ao xulgado, estivo no xulgado durante moito tempo e finalmente pois remata nunha sentenza firme que o Partido Popular, cando chegou ao Concello, non quería executar nos termos en que estaba expresada, e nesta mesma casa estive en ocasión de estar nun debate coa concelleira María Pardo, na que volvía a insistir en que eses 2 millóns que Layetana tiña que ingresar no Concello os iba a executar Layetana sin ese previo ingreso para que ela, a través de pequenas empresas, executara as obras. O convenio do ano 2004, no que se baseou todo o seguinte, estivo avalado polas distintas consellerías da Xunta, sometido a todos os procesos, polo tanto, eu entendo que é coñecido en todos os seus pasos, en todos os seus termos, mesmo tamén pola Administración de Xustiza, que ditaminou unha e outra vez diante dos recursos de Layetana a favor do Concello, polo tanto, sí, tranquilidade. María Pardo invitaba, xa sabe vostede, a Xustiza a volver a investigar o asunto da finca do Espiño. Pois os trámites que levou a cabo o goberno bipartito. Non sabemos se a Xustiza aceptará esa invitación ou se finalmente o goberno se decidirá a ser quen denuncie supostas irregularidades, porque tampouco era algo que descartara María Pardo no seu momento. Realmente o Partido Popular que ten unha situación realmente complexa, realmente difícil, con un montón de persoas imputadas, con outras persoas sometidas a sospeitas de actividades ilícitas. O que está facendo é, por unha parte, negar evidencias de que o goberno non está funcionando e, por outra, tratar de desviar responsabilidades. E agora parece que, querendo
recuperar a materia pendente dunha oposición que, según eles, non debeu de ser suficiente. Agora tocalles gobernar e tocalles defender a súa situación e terán que defendelo, pois, en algúns casos, por parte de algunhas persoas diante da propia xustiza. E este sistema de intentar salpicar, de intentar confundir a opinión pública con suxestións que non se saben que se fundamentan. No escrito que publicaba recentemente, pois, facía mención a que en xaneiro se recibira e ata xullo non se executara. Non, é que a sentenza, a última das sentenzas non tuvo lugar en xaneiro, é que a propia sentenza tivo lugar a finais de febreiro, por lo tanto o Concello non a recibiu hasta marzo. É dicir, con verdades a medias para confundir a quen faiga uso de todo iso, ou como a referencia que se lle condonou ou se lle perdonou ou se evitou que 600.000 euros que tiña que pagar Layetana non os tivese que pagar, é que o propio expediente conta con informes nos que din que eses 600.000 foron sustituídos por 1.200.000, que a todas luces é superior a outra cantidade, pero todo iso consta no expediente. Por lo tanto, insisto, pasou hasta pola vía xudicial. Non sei por qué, bueno, sei por qué, tratar de desviar a atención, unhas veces ao goberno anterior, o que o culpan de todo, mesmo das desavinzas evidentes entre o goberno actual, ou desviando a atención ao funcionariado. Hai que buscar as razóns onde teñen que estar e as explicacións onde teñen que estar en lugar de facer este tipo de actividade. Citaba o funcionariado, xa o último asunto con moita brevidade, porque creo que xa imos un pouco mal de tempo. Queríalle preguntar polo asunto das facturas falsas, o papel que puido xogar en todo isto o funcionario Miguel Vilariño, que agora que di que vai ir á xustiza para denunciar o goberno local por acoso e inxurias. Bueno, pois despois dese escrito que o concelleiro Francisco Noia incorporou o expediente o informe da Comisión de Investigación sobre este asunto das facturas falsas. Vostede que papel cree que xogou este funcionario, porque agora se está a poñer o punto de mira sobre el neste caso? Sí, volvo a insistir, é unha perspectiva realmente extraña. Hai un membro da corporación, un membro dun goberno municipal sospeitoso de ter intervido neste procedimento que non explica, non dá ningunha explicación exculpatoria, nin el mesmo, nin o seu alcalde, que non dimite, que non é cesado nas súas funcións, e trátase de desviar a atención a un funcionario que leva desde o mes de outubro, se mal non recordo, denunciando unha situación de acoso por parte do goberno municipal. Unha situación que, para que existen protocolos de análise e de toma de decisións que non se aplicaron en ningún momento, como así se puxo en evidencia cando nos preguntamos por iso no propio pleno municipal. Despois pasouse, se mal non entendín, pasouse de facer suxestións de que se fora filtrado polo propio funcionario, agora a que o propio funcionario non viu a factura falsificada, non sei a onde se quere chegar. Eu creo que a desviar a atención para que non pensemos na situación en que está un goberno que non só ten un montón de xente imputada, sino que tenga unha persoa sospeitosa. Por lo tanto, de alguna maneira, haberá que clarificar todo iso. Un funcionario ten o papel de revisar a tramitación, polo tanto, e el así o puxo en evidencia nas intervencións públicas, ou alo menos así o entendín eu, que o que fixo foi advertir as asociacións de que faltaban trámites, sobraban papéis ou faltaban outras cousas. É o que fan habitualmente e o que é normal que se faga. Teño entendido, e creo que as propias asociacións tamén o fixeron saber aos medios de comunicación, que era un funcionario moi ben valorado polas asociacións que entendían que facía un papel moi positivo a hora de axudar a resolver esas cuestións de trámite que ás veces quen o fai por primeira vez ou quen non está habituado a facelo ten as súas dificultades. Pasamos de esa fase a falar de que se non vira esa factura falsificada e polo tanto non sei que máis, bueno, eu entendo que o que se está tratando de desviar a atención e efectivamente as primeiras intervencións facían mesmo mención a que este funcionario fora en algún momento nas listas do BNG, o sea, facendo
pois creando unha opinión e saltándose os dereitos mínimos que ten calquera persoa de ter, desde o punto de vista político, a opción que lle correspondera. Bueno, pois seguro que teremos ocasión aínda de falar deste asunto porque é probable que dé para máis, non? Este asunto das facturas. Elvira, remátase o noso tempo por hoxe. Moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas grazas a vos. Ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Recoméndolles un día máis que sigan informados a través da Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe e tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.